Comeza a conta atrás para a primeira viaxe do Enobús 2018. A inauguración será o vindeiro 2 de xullo, pero o Concello demostrou que xa ten todo preparado para esta nova edición da actividade. O que buscamos é que sexa unha experiencia única, inolvidable e irrepetible, e isto vai a ser gracias precisamente ao esforzo de todos, das 23 adegas que participan, das 20 experiencias que vamos a facer coas mariscadoras de Guimatur, das 10 catas de espumosos que van a ter lugar no Museo do Viño e tamén coas 8 visitas á Fundación Manolo Paz. O edil de Enoturismo estivo acompañado dos alcaldes dos 6 municipios da comarca de Osalnés con adegas incluídas na ruta, tamén con Gogue, dibuixante encargado da imaxe corporativa da edición. Este ano son 23 as adegas que decidiron participar, animadas polos bons resultados e polas novidades contempladas para este 2018. Que queríamos que o ano que ven o produto o Enobús fose un proxecto excelente, e o que vamos a facer este ano, pois todos os días vamos a facer unha enquisa con todos os usuarios enoturistas que utilicen o Enobús, preguntándolles pois que aspectos podemos mellorar, que nos fagan suxerencias, que nos fagan propostas para o ano que ven recopilar toda esa información e buscar a excelencia, que se trate de mellorar ano tras ano. O obxectivo final é que a actividade sexa totalmente sostible dende o punto de vista económico. O ano pasado máis de 800 visitantes participaron no Enobús, uns datos que animan a José Ramón Abala a pensar en seguir medrando de cara ao 2019. Que hai algunhas adegas que lle sabe a pouco o Enobús porque só teñen dúas visitas, unha en cada mes, unha no mes de xullo e outra no mes de agosto, e estábamos dicindo que para o ano que ven vamos a traballar para que haiga unha segunda ruta de bus todos os días. Polo tanto, deste xeito duplicaríamos o número de visitas a cada adega. Este non é un produto casual, temporal, sino é un produto que ven para quedarse, que queremos que se consolide, e polo tanto decíamos que vamos a seguir contando con esos municipios, vamos a seguir contando coas adegas participantes no ano que ven. Outra das novidades para esta edición é o incremento de prazas, cun máximo de 35 por ruta. En canto aos prezos, os adultos pagarán 12 euros, mentres que os nenos de 10 a 17 anos aboarán 6. Para os menores de 9 será gratuito.